estamos nunha parroquia de unha aldea de Escuadro que se chama Peña de Auga. Aquí hai unha lenda dunha pedra que contaba a miña abuela pequena, que era que unha señora de unha parroquia de aquí de al lado de Grava viña todos os días a bañarse aquí e quedaba aquí a dormir. E así un día tras doutro, e de repente desapareceu, e non a volveron a ver. E descubriron que era unha santa. Entonces hubo un rifirrafe coa parroquia dela, a parroquia de Escuadro, que facemos ca santa. E a santa, como decía a de Grava, que era deles, sempre a levaban para Grava, pero a santa sempre desaparecía e volvía a aparecer aquí. Entonces dixeron, pois hai que buscar unha solución, porque non podemos estar que nós levando a santa para lá e a santa volva outra vez para o mesmo sitio. Entonces a única solución é un carro de bois, que os bois son moi inteligentes e facemos eso, a ver que é o que fan os bois. E puxeron a santa nos bois, e claro, os bois, a sorpresa foi que os bois foron directamente para Escuadro, non foron directamente para Grava. Entón, aí houve un troco entre unha parroquia a outra, entón, que dixeron, pois, bueno, que queda santa en Escuadro e non levamos a acampar, porque aquí había unha capilla, aquí ao lado había unha capilla, e levamos a acampar. Si, non se bañaba e se deitaba, quedaba a dormir aí. Dicen que é porque se facía de noite, entón que non podía volver a palá outra vez, era que se quedaba aí dormida, por iso ten a forma de cama. Din que as persoas pola mañá moi cediño a xente viña a buscar auga para San Xoán, dice que está, non sei se é porque é bendita ou é porque é San Xoán, non sei, que viñan e que collían a auga e miraban na auga, miraban a lúa a bailar ao do sol. A Santa Isabel, pois, sei que apareceu aí, pero o lugar era de Grava, da parroquia de Grava, e máis de Escuadro. Os de Escuadro querían a Santa, e os de Grava querían a Santa. E viña, a Santa non marchaba, viñan a buscar de noite. E levaban para Grava, e os de Escuadro iban a buscar. E como por aí era seco ao extremo, pois quedou na parroquia de Escuadro. E na parroquia de Escuadro está, que se lavaba nunha fonte que había lá no río. Pero agora a fonte non hai, porque fixeron unha pista e ninguén lle falou nada dela e taparon. Agora non hai fonte. É que se lavaba lá, é que se puñía no puente. Lavábase, mas peinábase, claro. Alá na fonte. Chamanlle a fonte de Santa Isabel, eu non sei. E despois viña para aí. Porque é a forma da santa. Seica. É a forma de estar a santa deitada. Por arriba para ali ten a cabeza, e despois para baixo é o corpo. A santa estaba embarazada. É a nai de San Juan. É claro, e a outra santa que está con ela, pois é a prima que a visita. A Santa Isabel é esta, e esta é a prima que a visita a Santa Isabel. O seu fillo é San Juan, porque na canción, pois, no himno que se lle canta pola novena, pois se númbrase moitas veces. Eu que sei que estaba nunha grade ou non sei que, ali na Ponta Muiños tamén, no río, lá onde é a fonte. Claro, unha grade serían os paus atravesados, que se puñía ali. A galiña cos pitos, a mala santa. A santa é máis peinándose e todo, alá no río, cando nació o sol. Tamén aquí na Peneda, o 24, o outro día do fumazo, decían que bailaba o sol aí na Peneda, na auga, pero eu nunca o vin bailar, tamén nunca fun ver.